donde vamos a loitar para combatir a dispersión fiscal, algo que en Europa os socialistas nos preocupa, donde vamos a traballar polo concepto de Unión Social Europea, donde vamos a loitar contra o déficit, pero adaptándose ás necesidades e ás posibilidades que teñen cada un dos países da Unión. En definitiva, vamos a facer con 26 partidos armados socialistas en Europa, por tanto, ca posibilidade, ademais, de que o Partido Socialista concurra con un único candidato, baixo un único proxecto europeo, donde a gran familia socialista vai a loitar nesas eleccións europeas, lanzando mensaxe á ciudadanía de que, efectivamente, só hai un camiño, non? Que hai dúas Europas e que nós queremos dentro de Europa, con un europeísmo convencido, como é propio do Partido Socialista, pero loitando por outra forma de facer Europa desde Bruxelas. Por tanto, os cidadáns terán que elexir entre unha Europa conservadora ou unha Europa socialdemócrata, que é o que se vai a discutir nas eleccións europeas máis importantes dos últimos anos, con unha Europa máis presente na vida dos cidadáns en Galicia e en España, e, en definitiva, donde moitas das cousas, algunhas que disgustaron moito aos cidadáns, veñen de Europa e, por tanto, en Europa onde se debe xugar ese partido.